mar galego ten dúas voces, de home e de muller, e foi sempre así. En algúns oficios a palabra de muller ten máis presenza, como no de redeira ou peixeira, e especialmente no marisqueo a pé, onde o 74% en Galicia son mulleres. E vimos a Arcade, onde a porcentaxe é 82%, porque aquí queremos escoitar a palabra de muller que soa no mar para transmitirlla en Pescadores de Historias. O mar galego escoita todos os días a palabra das mulleres que o traballan, e o mar entende ben esta palabra porque é palabra antiga que chega con continuidade dende moitos séculos atrás, tantos como o mar é explotado polos humanos. E hoxe esta palabra ten que soar forte e contundente, porque niso radica a súa fermosura e a nosa historia. Potente é a palabra de Rita Míguez, que preside a Asociación Nacional de Mulleres da Pesca. Rosa Vilán déixanos a presenza contundente da súa palabra antes de empezar o traballo. E na zona marisqueira escoitamos con forza a palabra de Pilar Martínez e a de Mari Carmen Míguez, mulleres con moitas horas de mar. E soa con ímpeto a palabra de Mari Carmen Falcón, con todo o orgullo de ser mariscadora. E para xantar as boas ameixas deste mar, a marisquería de Arcade, onde nos agardan Jacobo Martínez e Javier Ricón, cunha receita pouco habitual. A voz e a palabra das mariscadoras soa con forza neste mar da ría de Vigo, ao que cantaron moitas trovadoras no século XII e XIII, sen que a súa voz e o seu nome chegara ata nós. Pero a voz e a palabra das mariscadoras está hoxe aquí para permanecer no tempo e escoitarse cada vez máis alto. Hola. Hola, que tal? Ti crees que vai ser así? Home, ten que ser así, creo, a non? voz se vai escoitar cada vez máis alto. Ten que ser así. Por un lado é unha evidencia que ten que ser así, non? Ten que ser, non ten que debería ser. de ser de outra maneira. Sí, sí, sí. E que non sexa así é unha anormalidade. A verdade que sí. Isto é así, non? Si estuveramos tan ben ou así, pois xa non montaríamos a Asociación Nacional para que se nos escoitara. É dicir, cando estamos aí e a sociedade creo que se está girando hacia nós para escoitarnos e para seguirnos, quere dicir que estábamos invisibilizadas totalmente. Atopades moitas portas pechadas, ou non? De momento non. Non? De momento non, porque... de momento quer dicir que pensas que se poden atopar. Seguramente, como en todos os sitios. Aí... Cando empecedes a facer demasiado ruido. Bueno, igual, non sei, quero pensar que non. Quero pensar que non. Unha asociación a nivel de todo o Estado, pero onde a presenza galega é... É fundamental, é dicir, é fundamental. Na asociación a maior parte das entidades pois son daqui de Galicia, pero bueno, e agora estamos representadas 23 asociacións de 5 autonomías e aglutinamos casi 20.000 mulleres do sector. Claro, mariscadoras hai moitas, non? Sí. En Galicia, pois hai un número enorme, por sorte, hai un número enorme de mariscadoras. Pero só hai unha que sea presidenta desta asociación. Sí, a verdade é que non dudei en ningún momento. Cando se constituíu, sí, porque mirei como un escaparate para conseguir pois cousas que eran impensable conseguir, como che decía antes, estar en sitios, en mesas, contar de primeira man, en primeira persoa o que sufrimos día a día, tanto que sufrimos como que non sufrimos, porque tamén eu vou por aí e vendo a miña profesión como a mellor profesión do mundo. Porque o marisqueo é duro. Sí, hai veces que menos duro, outras veces... Dentro dos diferentes oficios, que hai no mar, o marisqueo, para min é dos máis duros. Sí, é moi duro, moi duro. Hai outros máis peligrosos, dende logo, pero mira, teño un perigo, pero non son tan duros. É dureza, sí, é dureza física. Física e hai veces, é o que che digo, a veces tamén é mental. E evidentemente, claro, se che pregunto ahora se che gusta o oficio de mariscadora, é unha parvada pola miña parte, porque é unha evidencia. Por suposto, non cambiaría por nada. Claro. Por nada, son das persoas que espero jubilar aquí no mar. Con miñas compañeiras, loitando, seguramente que moitas xubilarán antes que a min, pero bueno, vendrán outros e espero que entre moita xente máis. Imos camiño dun país mellor. Sí. Eu creo que sí.
Eu creo que sí, pero xa che digo, a sociedade a que ten que loitar Nadie nos vai a regalar, dende logo. Ten que loitar para conseguirlo. As mulleres do mar está desempeñadas sin conseguirlo. Eu sí, sin dúbida, e creo que a xente que pense como a min, bueno, pois conseguiremos o que nos vote. Pois do mar virá un tempo mellor para Galicia. Oxalá, oxalá. Claro que sí. Moitas gracias. Veña, a ti. A xornada de traballo vai comenzar e será unha xornada como moitas, de traballo cansado para traer a terra a ameixa constructora de vida. E ademais, nestas xornadas laborais de marisqueo, as mulleres van construindo a súa identidade e independencia. E imos ir con elas para escoitar a súa palabra. Rosa, ides a empezar o traballo? Sí, vamos a empezar a mañán. Sí, é unha mañán, bueno, a mañán é distinta cada día, pero o traballo é igual, digamos que é unha xornada como moitas. Sí, sí. Durante moitos anos. Da igual que chova, que vente, que faga sol, é igual, hai que salir. Hai que sair. E o que caracteriza, penso eu, a xornada sempre é o esforzo. Claro. Hai que traballar porque a marea non espera. Claro. Temos que esperarnos polo mar, non o mar por nós. Que cupo tedes? Temos 10 kilos. 10 kilos, bueno, é bastante. Ahora estamos collendo 10. Estás collendo 10. Sí. Non digo bastante, digo porque hai que apañar bastante. Sí, sí. Sí, hai que... Bastante esfuerzo. Hai que bastante. Bastante esfuerzo. O hombro, as pernas, os brazos, todo. Se acaba cansado. Sí. Aquí non se nota, pero despois o ir reducindo o traballo na casa e eso, vai entrando cansancio. Bueno, e ao longo dos anos... Tamén. O corpo... Tamén se notan, o corpo nota. tamén. Bueno, non se traballa igual. Sí, no. E empezaste moitos anos, sí? Eu podo levar 33 anos. 33 anos? Sí. Por decirlo así como profesional? Bueno, antes viñas de rapaza como profesional, non viñas de nena, empezabas de nena e, bueno... viñas e pagabanse na man, era aquilo de viñas e collías aquel piñadiño de ameixas, ao mellor dabanche 75 pesetas nunha marea mala ou así, porque xa estaban as compradoras nas ribeiras. Sí. E, bueno, ibas contenta pa casa, pero, bueno, a cousa tamén mellorou moito, E que te aporta, tío, o marisqueo, digamos? Unha relajación inmensa. Anda! Unha relajación inmensa isto, estar aquí, e que un día como hoxe está unha felicidade. Sí. É unha felicidade estar no mar, estarse... A mí non me gusta falar, gustame estar tranquila e sin falar e tal. Pero está un relajado, mirando todo o paisaje todo en redondo, e isto é unha gloria bendita. E te valen dos problemas que tes? De todos. Olvidaste de todo. Estás aí tan concentrada no traballo que non pensas en nada, non pensas que deixa mente en blanco, estás que estás flotando. Estás traballando, pero parece que estás flotando. Vou dicir unha barbaridade, os psicólogos van a recomendar. Viro ao mar. Viro o marisqueo. E ides xa a empezar. Sí. Están ali as túas compañeiras. Están as compañeiras, a ver se ven... O vigilante, creo que xa está ali para coller a lancha o barco e cargar. Bueno, pois te deixo, porque tirar senón... para o río de Paredes. Te van deixar en terra, e non pode ser. Non me deixan en terra, a mí non me deixan en terra. Non. Bueno. Por mí sempre esperan. Esperan, vale, eso está ben. De todas maneiras, hai que ir falar, hai que ir ao traballo. Hai que ir ao traballo, Nos vamos ir despois con vos, para salir a traballar. Vale, moi ben, veña. Muchísimas gracias, A vos. A vos. Veña, graciñas. Hasta logo. Hasta luego. As mariscadoras ocupan o seu espazo na zona marisqueira como unha metáfora de como deben ocupar o seu espazo na sociedade en xeral. O porto de Arcade probablemente sería un barco naufragando sen o traballo das mariscadoras, como sería a nosa sociedade sen o traballo das mulleres. E elas que aportan un esforzo inmenso para que o barco siga a flote teñen que ter recoñecemento merecido e ocupar os espazos de decisión, porque non é só manter o barco a flote, é sobre todo aportar no rumbo que debe seguir